Voltamos a falar do pleno celebrado o pasado luns día 6 de febreiro en Chantada, xa que os socialistas quixeron manifestar a súa postura sobre a moción presentada polos populares solicitando que unha rúa de nova construción leve o nome de Manuel Fraga, asunto que foi aprobado co apoio do grupo de goberno. O PSOE explicou hoxe os argumentos empregados para votar en contra, que son fundamentalmente dous. Por unha banda expoñen que da vida política de Fraga non se pode desligar a súa etapa franquista e por outro lado os socialistas alegan que ningún político de ningunha ideoloxía debe ter unha rúa xa que é un elemento separador do pobo. Non se pode entender a vida do Manuel Fraga solamente desde o ano 77 para diante, é dicir, a vida do Manuel Fraga, a hora de valorala, a súa vida política, me refiro, a hora de valorala hai que valorala todo no seu conxunto. Anterior ao 77, na época da ditadura, cando el foi ministro da Gobernación e ministro de Centros Interiores co anterior jefe do Estado da ditadura, Francisco Franco, e logo despois a etapa democrática. Nos contra a etapa democrática é evidente que non temos nada, é dicir, poderemos estar máis ou menos de acordo nos ideales que ele defendeu, pero, bueno, hasta aí podemos chegar, nada máis. Temos que respetalos, pero, bueno, como non pode ser de outra maneira. Ora, o que se é a súa etapa na época da ditadura, sí que logo non estamos para nada de acordo con ela, por tanto, non o hubiéramos votado afirmativamente, sino, porque además, aparte disto, hai algo que para nós tamén é moi importante, que nós o que pretendemos é un pouco tamén con este argumento non fomentar a división nos pueblos, non é dicir, nós somos partidarios desde os socialistas de Chantada, somos partidarios de non asignarlle ningún nombre de ninguna rúa a ningún político, porque nós entendemos que iso sempre genera polémica. Se ese político ten tendencia de izquierdas, pois vai generar de alguma maneira resquemor na xente da dereita, e se ese político ten tendencia de dereitas, vai nos generar na de izquierda, co cal estaríamos dividíndonos. Eu penso que este pobo, todos os povos de Galicia, o que menos necesitan é ningún tipo de división. Por lo tanto, se a nós mañá nos chega unha moción onde se solicite unha rúa para un político de izquierdas, vamos a votar o mismo en contra, por este argumento que estou dicindo. Eu penso que as rúas deben levar nombre de persoas que estén relacionadas coa vida cultural ou coa vida intelectual, é dicir, e non nombres de políticos, porque iso, repito, antes, sempre xenera resquemor, cando é dun lado, os dun lado, cando é do outro, pois os do signo contrario. Por lo tanto, con esos dous argumentos, pois por iso nós votamos en contra da moción.